No, no vas a creer. Estoy segura de que no lo vas a creer. Y que no lo vas a creer, Clara. No lo vas a creer. Y que sabrás. Ti escóitame. Ti escóitame que vas a alucinar. Eu chego alí, non? A igrexa. Ven, a catedral. Iso, a catedral. E chego a catedral. Así, claro, guapísima. Na carruaxe, cos catro cabalos brancos tirando da carroza e toda a xente agardándome. E chego eu a catedral na carroza e os cabalos brancos e toda a xente apláudeme e grítanme. Guapa! Princesa! Que es unha princesa! Que es a noiva máis guapa que viron Deus e os anxos en toda a súa vida. E cousas así berraban má xente. Escoítame, que estaba eu ali e di unha señora. Por aí ven o noivo! E miro e vexo. E vexo que por alá ven montado nun cabalo negro guapísimo. Guapísimo ele, guapísimo cabalo negro. E chega polo medio da xente que se vai apartando. E chega ata onde estaba eu, na porta da catedral. E baixa do cabalo e achegas a min. E mírame e dime, son o home máis feliz de todos os tempos. Porque vou casar coa muller máis guapa que viron Deus e os anxos en toda a súa vida. A xente mirábanos en silencio, sen dicir nada, e algúns choraban, e outros facían que se soaban co pano para que ninguén notara que tamén estaban chorando. E collino do brazo, entramos na catedral, que tamén estaba chea de xente, porque a xente que estaba fora xa non podía entrar. E Clara, que catedral, e que corredor, e que alfombra, e que flores. E fomos achegándonos ao altar. Iso sí, despacio. Mentre todos estaban a mirarnos e a sacarnos fotos. E no altar estaba agardándonos o cura. Ven, o monseñor. E ali estábamos. Era tan bonito. Que mágoa que non puideras vir, Clara. Que mágoa. Pero eu conto, xo, todo o tempo o coro estaba cantando e os músicos tocando, porque había un coro enorme, un montón de músicos, e onde estaba? Ah, sí, e fomos achegándonos ao altar. Iso, e no altar estaba o monseñor, e o monseñor fixo un xesto así, e o coro e os músicos calaron e todo quedou en silencio. E entón o monseñor empezou a falar. Eu non sei moi ben o que dixo, porque eu estaba super alucinada con todo, non podía concentrarme moi ben. E ademais os nenos das arras estaban tan monos, e a catedral tan bonita, e os invitados tan elegantes e tan emocionados, e tantas flores. Entón, o monseñor fixo ya ela a pregunta esa de que se quería tomarme por esposa na saúde, na enfermidade e todo iso. E el miroume e díxome: sí, quero. Eu creo que me puxen un pouco colorada. Entón o monseñor fíxome a min a pregunta esa de que si quería tomalo por esposo, na saúde, na enfermidade, todo iso. Eu mireino e díxenlle: non, non quero. Entón marchi la catedral. Se miras que alfombra tan bonita, Clara, tan bonita. Creo que o día máis feliz da miña vida. Aquí estou guapísima, que non? E ti que tal? Que? Ti nunca vas ter unha boda así. Ni sequera a metade. Ni sequera a metade da metade. Ni sequera a metade da metade da metade. Ti non tes gusto para estas cousas. As flores elexinas eu. E os cabalos. E a catedral. E os nenos das arras tamén. Se me viras, Clara, se me viras. Queres que te solte? Sóltate. Sóltate.
Ayúdame. Aburrícheste. ¿Eh? Que se te aburriches ahí atada. No. ¿Por qué preguntas? No sé. Preguntar. Yo no me aburro. ¿Qué más veces? Imagino cosas. ¿Qué cosas? Cosas. Así no me aburro. Yo también imagino cosas. ¿Eh? Aburreste. A veces. Quero. Porque non quería. Por qué? Non sei. Non che gustaba? Sí. Entón? Axúdame. Uah. ¿De qué? De camareira. ¿De qué? De camareira. De camareira. Iso é unha merda. Non é unha merda, é un traballo. É un traballo de merda. Xa. E ti de que traballas? Eu. Si, ti. Eu de actriz. Iso non é un traballo. É unha arte. Vale, pero non é un traballo. Ademais, se es actriz, es unha zorra. Iso sería se foses ti. Que? Que se ti foses actriz, serías unha zorra. Pero eu non. Por qué? Porque ti xas unha zorra, ainda que non sexas actriz. Eu non son unha zorra. Es unha zorra. E ademais camareira. Es unha camareira zorra. Eu son actriz. E ademais unha actriz moi boa. E moi famosa. E moi rica. Sabes que penso? Que os homes non poden ser zorras. Que? Digo, que os homes non poden ser zorras. Poden ser zorros? Non é o mesmo. Non é o mesmo? Non, non é o mesmo. Por exemplo, a película. Que película? O zorro. Que pasa? Se fose a zorra non sería o mesmo. Por que? Pois, por exemplo, non podería ser Antonio Banderas. Tería que ser unha actriz. Podería ser eu. Sí. Ou Penélope Cruz. Tamén. Pero a película sería distinta. Eu vou facer unha película. A zorra? Non, outra. Cal? Unha, non vou dicirche cal. Ti non vas facer ninguna película. Son actriz e vou facer unha película. Ti non es actriz, nin es nada. Eu son actriz. Ti es unha camareira de merda. É un traballo. Pois vai a traballo de merda. A xente chega. E pide cousas para comer e para beber. Quería y primero alcachofas recheas. Non temos alcachofas. Mellor. Filete panador. Filete panador. E de beber? E de beber? Viño tinto. Viño tinto. Non. Clarete. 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 Borracha.
tu cariño. Non é unha merda, é un traballo. E despois? Despois de que? Despois de que che pagan. Que? Despois tes que fregar. E que? Tes que fregar vasos cheos de babas de homes repugnantes. E tes que fregar pratos con restos de comida de homes repugnantes. E tes que fregar cubertos e culleres que estiveron nas bocas de homes repugnantes. Tes que fregar váteres nos que mexaron e cagaron homes repugnantes. Cala! É un traballo repugnante. E ti limpas todo o que tocaron, e babaron, e mexaron, e cagaron os homes repugnantes. E volveste repugnante, repugnante, sucia e repugnante. Sucia e repugnante, sucia e repugnante, sucia e repugnante, sucia e repugnante. Cala! Sucia e repugnante, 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 sucia e repugnante. Cala! Xa non quero ser camareira! Xa non queres ser camareira? Non. Por que? Porque é repugnante. Música. Vale. E bailamos. Vale. Estás? No. Veña, veña. Estás? No. A ver. Veña. Estás? ¿Estás disponible, nene? I got shoes and a moonlight. And the blues and the trouble.
ya estás aquí. ¿Crees que te puedes confundir? ¿Tú de qué vas? Mirándome atrás. ¡Ay, qué descaro! Ahora me gustas más. Y es que no me fío porque sé que tú me engañas, sé que tú me engañas, sé que tú me engañarás.